O conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, acompañado polo delegado da Xunta en Pontevedra, José Manuel Corestouriz, e o director do Parque Nacional Illas Atlánticas, José Antonio Fernández Bouzas, visitou esta mañá a illa de Cortegada, en Vilagarcía, co obxectivo de trasladar ao alcalde da localidade, Alberto Varela, a documentación e avanzar sobre a candidatura do parque como patrimonio da humanidade. Román Rodríguez asegurou que ten moita confianza en que consiga entrar nesta prestixiosa lista. Cada unha das partes deste conxunto que é o Parque Nacional ten as súas singularidades e todas elas teñen unha coherencia territorial. Son unha unidade xeomorfolóxica, unha unidade paisaxística, unha unidade bioxeográfica. Galicia gañaría moito, a provincia de Pontevedra gañaría moito porque hai imensa parte na provincia de Pontevedra xunto con parte da Coruña, e os concellos, neste caso de Vilagarcía, tamén gañaría moito. Teríamos unha garantía de mantemento de conservación ambiental, da riqueza ambiental, paisaxística e natural, pero tendríamos tamén pois un recurso turístico e económico de primeira magnitude. O alcalde destacou o valor histórico e paisaxístico de Cortegada. Unha serie de valores, como decíamos, non solamente naturais, que ten o bosque de laureis máis grande de toda Europa, con valores económicos vinculados ao sector marisquero, con valor histórico, aparte desa historia que vos decía da cesión e donación ao rei Alfonso XIII, senón ademais vinculada ao traslatio do apóstol, e ademais un valor diferencial, dase a peculiaridade, a particularidade que é a única das illas do Parque Atlántico que se pode visitar en calquera época do ano. Cortegada, Ons, Sálvora e Cíes son os arquipélagos e illas que conforman o parque. Precisamente, o alcalde de Vigo, o socialista Abel Caballero, manifestou a súa crítica a esta candidatura cando eles levaban varios anos lanzando a das illas Cíes de forma individual. O alcalde de Vigo, que seguro que tamén coñece a illa de Cortegada, tamén opina que a illa de Cortegada merece ser declarado Patrimonio da Humanidade. Eu creo que unhas cousas non interfire coa outra. Que el defenda o seu concello pareceme totalmente lóxico, como ha feito sempre, por eso o alcalde máis votado de España, pero tamén entendo que esta candidatura é moito máis forte e merece que o Parque Nacional sea declarado Patrimonio da Humanidade no seu conxunto. Estamos ante o primeiro paso do proceso, a inclusión na candidatura, e tal e como explicou o conselleiro, na súa totalidade, a consecución do nomeamento podería chegar dentro de 7 anos. O conselleiro realizou unha visita á illa de Cortegada, ubicada na parroquia de Carril, onde a consellería vai acometer unha obra de rehabilitación na capela para estabilizar os muros e recuperar as pedras da bóveda. Na actuación, que está a punto de ser adxudicada, investiránse un total de 20.000 euros.